Que tal, como están? Benvidos. Xa saben que lles contamos estes días a investigación que está a facer a Fiscalía por un presunto trato de favor do concelleiro de Espazos Cidadáns con algúns locais de ocio nocturno, evitando supostamente o seu peche ou algunhas sancións. Tamén quixeron sair ao paso a Asociación de Bares e Pubs de Compostela, que din que a normativa é moi estricta e que cabería facer certos cambios. Temos hoxe a un membro desta asociación, a Carlos Morais, para afundar un pouco no asunto. Carlos, benvido, moi boas. Boa tarde, Silvia. Obrigado polo convite. Pois quería comezar un pouco por como reaccionastes nun primeiro momento dende a asociación cando sai a luz que a Fiscalía está a investigar este suposto trato de favor de Jorge Duarte con algúns locais. Non sei se vos colle de sorpresa que comece a falarse disto nos medios con tanto ímpetu. Cal foi a vosa primeira reacción? Bueno, creo que a primeira reacción foi basicamente unha indignación do conxunto do sector polo tratamento completamente sensacionalista e amarelo que algúns medios de comunicación están dando sobre un problema que é un problema artificial, que non é un problema real da cidade, non? Entón, a Asociación de Bares e Pubs de Compostela, o primeiro que fixo, despois dunha serie de reunións, analizando e avaliando o que estaba acontecendo, foi solicitar unha reunión inmediata co goberno municipal, co Concello, para trasladarlle o noso profundo malestar por todo o que está saindo. En primeiro lugar, nos desmentimos, obviamente, de forma categórica, que por parte do Concello, do goberno municipal, se este dando algún tipo de trato de favor a determinados locais, porque iso é falso, é unha absoluta manipulación, e en segundo lugar, o que fixemos cando temos esa primeira reunión co goberno municipal foi manifestarlle o noso profundo malestar pola política que está aplicando. Pensamos que é unha política completamente punitiva, moi dura, contra a hostelería nocturna e que non se corresponde, insisto, co que é a realidade do ocio da noite na nosa cidade. O sea que, lonxe de que haxa un trato de favor, máis ben pensades ao revés, que hai unha aplicación moi estricta desa normativa. É evidente, evidente. Nos pensamos que non é que pensemos. A propia realidade do que é a actividade nocturna, do ocio nocturno na capital da Galiza, en Compostela, é modélica. Basta con sair do que é a cidade, do que é Santiago, as aforas, o que son as vilas da comarca, ou quen coñece un pouco qual é a realidade de outras cidades galegas, para ver que o que acontece aquí é completamente modélico. Prácticamente non hai ningún tipo de ruido, aparte de que, bueno, que a cidade, o que é a movida nocturna, que se chama antes a movida, baixou completamente en relación á década dos 80 ou á década dos 90. Entón, por tanto, pensamos que non existe ese problema, non hai problema de emisión de ruidos, non hai problema de que os locais se salten as normativas, etc. Entón, por tanto, creo que aquí hai un interés, nos pensamos que hai un interés en utilizar a hostelería nocturna como unha arma arroxadiza dentro do que é a loita política municipal, non? Entre os diferentes partidos ou xa representados no goberno, a oposición frente ao goberno municipal. O que pasa é que sí que a cuestión adquire unha seriedade maior cando xa está a Fiscalía tamén investigando, non? Sí, bon, a ver, cando sai, calquera pode presentar unha denuncia na Fiscalía. Que a Fiscalía estés investigando unha denuncia non significa que se este cometendo un delito. Terá que ser a Fiscalía quen determine se realmente a denuncia presentada ten percorrido ou non ten percorrido, non? Para que nos entendan na casa sobre o problema, cando falamos desa normativa tan estricta que teñen que cumprir os locais de ocio nocturno, de que estamos a falar basicamente? De aforo, de acondicionar o local de acordo ás normas de seguridade? Que é o que máis incide aquí en Santiago? A ver, hoxe basicamente hai dous problemas. Os principais, que non son os únicos, ni moitísimo menos, que é o problema das terrazas, non? Que hai unha lectura moi estricta de como ten que estar configurada unha terraza, número de cadeiras, número de mesas, non? O tema dos parasois, etc., que non se corresponde con que ten que ser a realidade nin a política que o goberno municipal defende públicamente sobre o modelo de cidade que se está a construir, e logo o tema dos aforos. Nós pensamos que o tema dos aforos está completamente obsoleto, non? A legislación dos aforos, e que hai que facer unha modificación inmediata desa legislación para adaptala á realidade actual dos locais de ocio nocturno, tanto da zona vella como do ensanche. E iso é realmente a
os obxectivos que nos marcamos no inmediato. E máis no momento en que toda a hostelería de Compostela, por primeira vez na súa historia, está unida. Toda a hostelería está unida e toda a hostelería coincide na necesidade de facer unha serie de mudanzas de fundo das ordenanzas hoxe que rixen, digamos, a todo o sector. E un sector que nós queremos destacar que é un dos sectores, ou o sector máis importante do ponto de vista económico na nosa cidade, e que alén diso que dá de traballo a centenares de postos de traballo. Hai moitísima xente que vive da hostelería, tanto a xente que traballa nos locais, como todas aquelas empresas vinculadas ou relacionadas coa hostelería. Estamos falando das empresas de distribución de bebidas, estamos falando das empresas de maquinaria para a hostelería, as empresas de xelo, todo o sector de propaganda, de publicidade, as imprentas. Iso é un sector determinante hoxe no que é a economía de Compostela. Entón, por tanto, non temos que ter un tratamento diferenciado do resto dos veciños e veciñas, mas o que non se nos pode aplicar a nós é unha legislación completamente obsoleta e con un rigor moi duro, sin antes intentar negociar e buscar unha solución política a un conflito que hoxe existe, provocado basicamente porque nos convertimos na arma arroxadiza, chamémoslle así, nas liortas da política municipal. A verdade é que o da normativa ao final require unha análise moi exhaustiva porque, por exemplo, o concelleiro Jorge Duarte explicábanos nunha rolda de prensa unha cuestión tan particular como se unhas portas abren para dentro ou abren para fora e iso xa condiciona o aforo. Co cal hai cuestións moi específicas nesa normativa. Mas eu creo que a práctica totalidade dos locais hoxe que funcionan, non? Os locais nocturnos, tanto na zona vella como na zona nova, se adaptan á normativa, ou basicamente se adaptan ás liñas xerais desa normativa. O problema hoxe está centrado no tema do aforo, que é un aforo completamente raquítico, completamente ridículo, que non se corresponde co número de metros cuadrados que ten un local. O que non pode ser que un local de 80 metros cuadrados teña un aforo inferior a 50 persoas. E basta con poder comparar a normativa hoxe vixente en Compostela coa que está vixente en outras partes, en outras cidades, tanto galegas como do conxunto do Estado español, para ver que a nosa normativa está obsoleta e, por tanto, hai que mudala. E mudala significa chegar a un acordo entre o sector e as forzas políticas hoxe representadas no Concello. E nós pensamos que se había para poder solucionar. Non é a vía da criminalización, non a vía de políticas punitivas en base a multas completamente desproporcionadas, feches exprés, ou trasladar un problema que non existe na práctica á prensa e convertilo iso no principal problema da cidade. Con respecto aos horarios, non sei se tamén é un problema ou se nesa normativa tamén se quedan obsoletos eses horarios de peche dos locais, e incluso o ruído. A veces as asociacións de veciños tamén protestan polo ruído que hai na rúa. Non sei se eses dous problemas en concreto, a parte do aforo, tamén están no voso punto de mira. No tema dos horarios, se pode mirar no que é a ordenanza xeral e se pode adaptar os horarios á realidade. Os horarios, se se cumpren por parte de todo o sector, de toda a cadea do sector, no noso punto de vista non son os horarios negativos, embora sempre se pode ampliar os horarios. O fundamental é que non haxa ruído no exterior. E para iso hai que intentar compatibilizar os intereses de todas as persoas que están descansando, tanto aquelas que están descansando nas súas casas, vendo a televisión, lendo ou facendo o que consideran oportuno, ou aqueles miles de persoas que están descansando nos locais de ocio, porque a xente que está nos locais de ocio está disfrutando do seu tempo libre e, por tanto, ambos sectores da cidade, ambas partes dos veciños e veciñas, pois teñen que ser defendidos pola legislación e pola administración. Nos pensamos que o tema dos ruidos hoxe prácticamente non existe en Compostela, pode haber algún caso puntual, algún momento concreto, algún día, etc., e basta con comparar como eran os ruídos ou como era a movida, insisto, na cidade na década dos 80, na década dos 90, que mesmo chegaban a vir trens especiais de Vigo, da Coruña, autocarros con centos ou miles de persoas para a movida compostelana. Hoxe non existe. Non existe en parte porque a crise económica provocou un efecto bastante devastador no conxunto do sector, porque a maior parte da populación non ten os recursos suficientes
que podía ter antes para poder destinalos ao ocio nocturno. Entón, por tanto, a caída, non, en número de persoas que os fines de semana, basicamente, ou durante a semana, saen en Compostela, que o compare con fai 10, 15 ou 20 anos, sabe que é completamente ridículo, non? Precisamente sobre ese tema, ás veces un escoita na rúa e que non hai onde ir. Por iso eu pregunto, o tema, houve o problema de que baixara esa movida, como lle chamábamos, é desa crise económica da que nos falas, ou é problema dos locais, que non hai oferta suficiente, ou que guste, non sei, cal é o diagnóstico que vostedes feito ao respecto desa baixada? A ver, eu creo que basicamente é un problema económico, non? É un problema de que os salarios non chegan, non? A xente temos que destinar os nosos ingresos ás cousas fundamentais, non? Que a alimentación, que o vestuario, que o calzado, son os gastos ordinarios, e logo que son outro tipo de gastos extras, pues, se poden realizar si chegamos ben a final de mes. Entón, a crise económica golpeou con dureza a hostelería. Creo que Compostela, tamén a diferencia de outras cidades galegas, o que é a hostelería nocturna, que son os bares, o que son os pubs, é un sinal de identidade da cidade, un sinal claro, non? E eu creo que temos unha oferta magnífica, moi boa, temos moitos locais moi ben acondicionados, moi ben preparados, con tipos de música moi diferentes, con ambientes completamente diversos, e, por tanto, creo que iso non é un problema. Quen quera sair ten a donde ir e ten onde escoller, non? O problema é que, bon, que seguramente que non hai o diñeiro suficiente para poder gastar como se gastaba antes. Si eso lle acrescentamos que logo hai unha política moi dura, moi punitiva, en que se aplica con excesivo rigor determinadas legislación, concretamente o tema do aforo, pois claro, o resultado é catastrófico para a hostelería, porque se viña golpeada pola crise, e agora lle acrescentamos de que a política do goberno municipal é moi punitiva e moi dura, pois, bon, eu creo que hai que analizar con sensatez o que está acontecendo e buscar unha solución. E a solución está na man do goberno municipal, das forzas políticas de oposición e traballando coa hostelería. Precisamente falando desa modificación ou dese cambio que se poida dar nesa normativa, quizáis alguén pense que a xente da hostelería quere pasar das normas, podemos dicir, entón, aclaramos que se pode facer un cambio seguindo, cumprindo a lei, podemos dicir. Non é que non queiran cumprir a lei, senón que se pode facer de outra maneira esa normativa máis beneficiosa para todos, non? Bueno, do que se trata é de adaptar a legislación que está completamente obsoleta á nova realidade da hostelería da cidade do ano 2016. Entón, iso é o que a hostelería en estes momentos lle ten trasladado tanto ao goberno municipal como ás forzas políticas da oposición, que hai que buscar un acordo para modificar esa legislación e aplicar unha legislación que hoxe é hexemónica na inmensa maioría das cidades galegas ou de outras partes do Estado español. Iso é o único que buscamos. Claro que non queremos ter ningún tipo de privilexios, todo o contrario, nós queremos cumprir a legislación, somos os máis interesados en que se cumpran a legislación, pero esa legislación ten que ser unha legislación pactuada, negociada e acorde coa realidade. Digo, porque convén ir aclarando puntos, porque ás veces un fala destes temas e un pode pensar que aquí a xente non quere cumprir a lei e aclaramos que é unha adaptación ou que se pode facer de outra maneira. Precisamente o día 5, o mércores da semana que ven, hai unha reunión ou un encontro co goberno, que está convocada esta asociación. Que esperan desa xuntanza? A ver, o día 5 de outubro vai se constituir unha mesa formada non só polo goberno municipal e toda a hostelería da cidade, sino tamén coa presencia das tres forzas políticas que hoxe están na oposición municipal. Qual é o objetivo desta mesa? O objetivo desta mesa é solucionar o problema, entre aspas, artificial que se está producindo desde fai varios meses por parte da aplicación excesivamente punitiva e dura da legislación e, en base ás propostas que o conxunto da hostelería, que por primeira vez na súa historia está unida, cheguemos a un acordo. Nós pensamos que esa é a vía para poder solucionar o actual conflito criado e que algúns medios de comunicación o están sobredimensionando. Se os medios de comunicación aplicasen unha liña editorial rigurosa, veraz, contrastando a información que empregan e fuxiran do sensacionalismo e do amarelismo, seguramente o problema non tería chegado ou nós hoxe non estaríamos aquí diante das cámaras de televisión falando dun conflicto.
E estaríamos, bueno, pues, dedicándonos pues, a facer o que sabemos facer ben, non? Que satisfacer a clientela, dar un servizo de cualidade e cumprir coa legislación vixente, mas neste caso hai de cambiala, obviamente. Bueno, pois ao final todo acaba saindo á luz, todos os temas que suceden na cidade. Para concluir, pois podemos deducir que estaban na asociación máis preocupados por esa rigidez da normativa e supoño que ao final foi unha sorpresa que xurdira esta investigación, esta denuncia con ese presunto trato de favor cando pensaban precisamente todo o contrario, non? Que a normativa era moi estricta. Sí, para nós foi unha enorme sorpresa que se levase ao terreno xudicial o que é un conflicto, non? En base a unha interpretación moi restrictiva, non? Moi rígida, como tú ben dixeches, da legislación hoxe vixente en canto a cuestión do aforo. Non había que ter chegado a este ponto, mas en todo caso, bon, hai unha investigación, todo o mundo ten que colaborar con esa investigación, se así a Fiscalía o considera oportuno, e a Fiscalía que ten que tomar decisións no momento en que teña suficientes dados para poder concluir se realmente houve trato de favor, que obviamente, do noso punto de vista, sabemos que non, que é completamente falso, iso, ou si que houve. Mas, bon, iso teremos que agardar, non vamos desde aquí influir nin dun lado nin do outro, como algúns medios de comunicación fan, que intentan criminalizar facendo un linchamento do sector, que están facendo algúns medios de comunicación. Entón, desde aquí, o que lle solicitamos, igual que fixemos hai uns días na conferencia de imprensa, é que hai que actuar con responsabilidade, porque estamos falando dun dos principais, ou o principal sector económico da cidade que move centos de postos de traballo. Pois con esta conclusión rematamos. Carlos, moitas grazas por estar connosco hoxe aquí no Preguntoiro. Moito obrigado a vos polo convite. E nos volveremos con máis entrevistas, como sempre, o luns da semana que ven. Graciñas por acompañarnos.